Coloridas paisaxes engalanan as paredes da Casa da Cultura de Chantada, obras que pertencen a José Germán Fernández González. Este ourensán iniciouse na pintura de neno, paixón que sigue desenvolvendo ao longo da súa vida. Pois a miña pasión para a pintura se empezou desde rapaz, non? E gustábame Monet, sobre todo a pintura impresionista. E de fin empecé a pintar ya dedicarme así un pouco no tempo libre á pintura. Unha paixón que o levou a expoñer as súas obras en numerosas vilas de Galicia e tamén en varias cidades de Portugal. Teño feito exposicións en Portugal, en Oporto, en Monsao, e pois aquí en Galicia, pois en Salvaterra do Miño, en Cea, en varios sitios. E agora chegou a Chantada, onde as súas pinturas, moitas delas relacionadas co viño, estarán expostas na Casa da Cultura durante todo o mes de marzo. A continuación amosámoslles parte da mostra.